Pero claro, a técnica da flauta, aparte, ten outra técnica, a flauta é como... Aquí en Galicia empezamos a facer requisas a raíz de que antes as bandas de música non tocaban con flautas de metal, tocaban con flautas como esta. E entón, cando tiña algún problema con a chave, pues comenzaron a ir pola zona de Verres, ali perto de Santiago, os constructores de gaita que había para que a ver se podían arrasar. Aquí, claro, non había chave, pero claro, a evolución aquí é como os patinetes, antes tenían pouca chave. Pues aquí, en vez de facer esta franquilla, metemos unha chave aquí, xa está. E aquí nesta outra metemos outra chave, como esta, aquí. Ten estas, esta e esta da mesma nota. Dá aquí un fa natural. Pero bueno. A flauta, grupos de flautas como en Escocia, nos países de Escocia e Irlanda, pues aí a flauta ten unhas dimensións moi grandes, non? Ali todo o mundo toca a flauta travesera, toca a flauta de violín, acordeóns, e sae tamén partindo do que o tradicional, pues, foi ser desenvolando máis o instrumento, porque tocan música tradicional, temas tradicionales, son composicións propias. E claro, como se Miguel sempre facían flautas de cana, a xente que iba a estar jugando na feira, nos campos. É como afinaban? A oído? Sí, porque isto colle unha cana, según a posición dos dedos, aquí xa facemos aquí, buraco, buraco e buraco. Despois aquí os outros, igual, despois estamos aquí, os altos. E despois, esta fixa un pouco a pared, non me afina moi ben a baixo. E se tens agora como afinación, que vale todo con un afinador de 440, digamos, nos seguimos polo sistema clásico de afinación, que é a nota do piano, pero antes, as gaitas, ou as flautas de todos os folclores do mundo, non se decía con a afinación clásica, non? Era unha cousa, digamos, arínica, unha cousa... Ahora casi un millón de eso ahí, esas notas que van ben afinadas, porque a veces non afina ben. Pero isto ben afinado, unha flauta deste, isto é unha maravilla. Unha persoa que se ponga lá a escoitar este instrumento, que pensa? Que un instrumento de cana, de madeira? Non, só pensa, que ben soa, que ben soa. Ahora se lleva por sair de baixo, a baixo. E esta cando está ben soa de maravilla.
tapando este buraco de atrás e tapando todos. Se pode dar aberto, hai tres xeitos de darlo todo. Así aberto, así e así. Así tocando máis pola zona do norte. Despois, esa é a escala diatónica. Despois temos a escala cromática, de comenzar con branquillas. Originalmente, sobre todo, as pezas hai moitos anos eran todo diatónicas as pezas, non había con si bemoles ni cromatismo. Os autores sempre foi máis diatónica. Tanto nos prendos de Diego, todo, non había medios tonos e todo eso, todo o papel. Entón, cada vez que temos afinado o punteiro con un afinador que nos dea esta nota a 440 euros, 440 que ten esa cullina que estén tirando medio. Palletas, facémolas con esta cara. Esta cara son canas que veñen de unha empresa de Valencia que son dedican un tipo de canas para instrumentos, como clarinetes, gaitas, a nivel de todo o corpo. Entón, se queda así, isto está bonito, ou hai que pulir lisa con la valla, hasta que quede finito. E, bueno, a verdad que as palletas, unha palleta boa é o básico do barallo, que sueve. Un montón de seres. Unha variedade de palletas moi bonitas, pero que ao final, eu ao probar non saben todas igual, non son todas igual. Entón, vas collendo unha, e tal, esta ten que ser. E tampouco. O xeito máis tradicional en Galicia de tocar, como en Asturias, é o xeito de tocar pechado. É dicir, que damos as notas non así como se chama tocar aberto que levantamos o dedo por dentro. Antes dábamos do, re, mi, así, baixando mi, fa, así, sol, la e si. Agora, para tocar así hai que preparar o punteiro, hai que mandar varios jurados, este jurado do sol e do fa, para que tocar pechado. Ahora estou tocando unha vez. Por debaixo da tónica do punteiro. Este dá dos, o tamén baixo, e este dá un. palito, que como un palito. E de entrada monte a faz, porque falta aquí unha farada, Leva aquí a roqueta, aquí va aquí a outra, pero aquí levamos un chillón, que chamamos chieiro. Antes os chieiros levaban unha palleta, ahora esta aquí non ten palleta nin palleta, non é matar. Porque levaban unha palleta, aquí que dá unha nota, dá nota sol, esa, pues dá esta nota sol. Quiero que no, pero claro, eso quedou un pouco en desuso porque era, digamos, un pouco como a bocina, dá unha nota, sol, aí todo o tempo. Entón,
caixa mesma, pero se mete, hai xente que se utilizando, porque mete un palioncillo aquí, que dá tamén, dá esa nota, pero con sonido de unha roqueta pequena.
tardes a todos, ¿qué tal? Benvidos a esta 30ª. Sí, 30 anos. 30 anos. Feliz cumpleaños a Revoltallo, 30 anos, gracias por invitarnos a vir aquí. Animados de Superman. Somos Ollo Lóstrego. Si te ahogas por una parte. Me ahogas. Soy como autor, de repente. Miñeiras que veñen no meu CD, que se chaman Miñeiras de Florencio,
Aquí Samuel vos pode falar dela, que é do repertorio dun cego violinista, Florencio, Ana da Fontaneira. Fala. Bueno, son as mulleras, este era Florencio moi conocido en toda Galicia e entre o repertorio que tiña, a parte de botar muñeiras, valses ou pastodobles, contaba parrafeos e historias que escoitaba polos povos de asesinatos ou de alguna historia de algún cura e criadas e demais, alcurnias, todo isto. Estas son as mulleras do seu repertorio, son dúas. De Florencio, que era segundo de Samuel, e despois dous valses, tamén que tocaba Florencio, o cego da Fontaneira, e un vals que compuso un acordeonista da costa norte da morte de Paco Xevedes, que era acordeonista onde aprendeu tamén Kepa Junquera, o repertorio dele e moita xente máis. Moi bonito. Vai aquí este rapaciño, este fenómeno do violín, vai tocar coa solta, tamén do repertorio de Florencio, que este toca en son de seu, toca do grupo Nos, é un fenómeno. Así é descanso un pouco.
Aí, nessa sota. Sota, a ver como é. Sota de Florence.
Eu tenho aqui um desafio. Cadê os netos? Cadê os netos? Ah, estão a conversar. Anda cá. Gosta de bateria? Gosta de bateria? Todos os instrumentos, anda comigo. Vou mostrar uma coisa a top. Anda comigo. Anda aqui, Claudio, as baquetas, por favor. Vamos para aqui. Vamos ali, anda comigo. Prometi que vocês iam tocar ritmos brasileiros aqui hoje. O que acontece? Olha lá, é o seguinte. Vai fazer apenas uma pequena contagem. Ó. Esse é o teu. Olha, mira, como no Brasil a coisa da festa é bem aguçada o ano inteiro, o frevo também, como eu falei aos deles, são blocos, personas brincando no carnaval, subindo as casas, descendo as casas, com grupos a tocar. Cláudio, vamos. É simples, despacito, assim. Uma dança, um tema, que é de uma banda icônica em Pernambuco. É icônica. Esses chamados são os maiores, são a top. Olha como uma coisa é essa. E o que acontece? O ritmo que eu vou tocar aqui agora para vocês chama maracatu. Ele está misturado, mas eu vou mostrar também como funciona a mecânica. Vou tocar com eles e, claro, esse pessoal aqui é a top. Eles tocam mesmo. Vamos lá, Cláudio? Meu maracatu, que eles vão lá. Vamos lá.
maracatu é um ritmo oriundo da África, levado pelos escravos que ali ficaram no Brasil. Isso é história. Levado pelos escravos que foram para o Brasil. E é um ritmo usado em cerimônias, casamentos, isso para quem leva a cultura negra a fundo. Casamentos, chamado de guerra, sabe? O Brasil tem muitos, mas eu não quero entrar nesse assunto, porque é um assunto que teríamos que ter uma classe de horas. Vou mostrar a célula do maracatu. Fazer o maracatu. Agora, estamos precisando de reforço na esquadra do Renato. Pra cá. Quer tocar? Quer tocar? Yes!
truco ni nada. ¡Epa! Guau, mira, un dedo y con poder de mente. O poder da mente. Y con poder da mente. ¡Oh! Si non obedece detrás está levitando, ¿vale? ¡Increíble! Toma, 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 toma. Y así acabamos con el número de máxima. Hay una movida ahí. Oh, siempre hay tres oportunidades. Repeat. Segunda oportunidad. Voilà.
abajo. Venga, va. Juanito, Juanito. Acorda, mira, está público aquí. Venga. Hacer un número de malabarismos, pero antes, con creatividade, imaginación e actitude, tens que facer isto por imitación. Hop, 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 hop. Salta, salta, hop y hop. Veña, hai que intentarlo, ¿vale? Na vida hai que intentar as cousas. Vamos aí. Dalle, dalle, dalle. Dalle, pa, pa, pa. Perfecto, sí, o tes, pa. Y agora, pa. ¡Toma! Muy guay, Pedro. Ote, va, Juanito. ¿Vale? ¿Sí? ¿Estás, Pedro, preparado? Vale, ponte aquí. Ponte aquí. Sonríe al público, así, un sonriso natural. ¡Qué guay! ¡Qué guay! Va, otemos. Va, ¿eh? Entonces tú sobas. 1, 2, espera un momento. Ah, sí, va. Va, ¿eh? Sí. Entonces tú jugando aquí y de repente se me cayó una pelota a mí. ¡Qué guay, tío! ¡Qué guay! Esto me ponga las cosas fáciles. Va, ¿eh? 5. Se te cae a ti, sonrisa natural. Se me cae a mí. Sí. Va, Pedro, otemos. Va. ¡Qué nervios! Va, Pedro, ¿sí? Ahí vamos. 1, 2, 3, hop. ¡Oh! Se me cayó. ¡Ay, Dios! Vale, Pedro, otemos. Va. Guay, os despistas a tope, tío.